Bo día, bueno, grazas, un placer estar aquí, un placer contar con este aire que nos dades todas as que participades nas xornadas de lingua e literatura, un placer tamén escoitar a Yolanda Castaño sempre. E agora imos a segunda desta mancha de espléndidas poetas das que gozamos na nosa lingua, e que evidencian que a poesía é o verdadeiro territorio común, como reza a contraportada do último libro de Eva Veiga. Eva Veiga é unha escritora de hombre, en palabras dela, única patria que recoñece como tal. Ela é na súa formación filóloga inglesa, pero as súas costas trae unha intensa actividade profesional, sobre todo na dirección e presentación de programas culturais na TVG. Entre nós, Mesa Reservada, De Perfil, A Conta Atrás. Neste eido foi dúas veces... Está Ana falando, entón... Non sei se escoitaba por aí, Ana, non sei se... Hola, Eva. Vale. Bueno, estaba dicindo que, que ten as súas costas unha gran trayectoria profesional na presentación e dirección de programas culturais na TVG Entre Nós, Mesa Reservada, De Perfil ou A Conta Atrás. Neste eido foi dúas veces Premio TP e Premio Galiza de Comunicación. Cabe salientar aquí tamén o seu traballo como directora e presentadora da serie documental sobre a historia da arte galega Galicia no Tempo, programa que foi galardoado co Premio do Colexio de Arquitectas de Galiza e co Premio de Honra da UNESCO. Como actriz, foi a protagonista da longametraxe A cicatriz branca, de Margarida Ledo. En 1993, cando estaba a realizar cursos de dirección de cine e de teatro, un problema de saúde grave apartou do seu traballo en televisión. Lonxe de rendirse nese momento, foi altruísta tamén na enfermidade. A loita, a presenza necesaria, a sororidade e a generosidade foron protagonistas no tempo en que durou a doenza, vestíndoa como modelo de esperanza, o que nos amosa a calidade humana da artista que temos hoxe con nós. No ano 2000 forma o grupo Ouriol, cos músicos Bernardo Martínez e Fito Ares. Dende entón veñen realizando proxectos moi diferentes, máis co denominador común de conxugar música e palabra poética nun mesmo espazo e nun mesmo tempo, co fin de acadar unha experiencia estética o máis integral posible. Eu non me vou estender moito, porque a que quero que fale ela, non vou falar da súa obra porque vai ser ela, pero sí quero sinalar que o seu desexo de crear un mundo habitable nas palabras, verso extraído do seu último libro Quero te canto, está presente en toda a súa obra. Grazas, Eva, por a aceptación do convite de participación nestas xornadas. Dende a CIGA Ensino e desde a SPG consideramos un luxo poder contar contigo hoxe. E xa vos deixo con Eva Veiga. Eva, activa o micro, por favor, telo abaixo á esquerda. Pues está agora desactivado, activado, digo. Sí, agora sí. Agora sí, bueno, non sei se se me ve, porque eu aquí non me vexo, entón non sei, sí? Todo está ben? Sí, perfecto. Bueno, perfecto, porque, bueno, unha desas marcas que me deixou a enfermidade foi precisamente a cicatriz nos ollos e non ver axeitadamente, así que, pues, pido desculpas por as miñas limitacións, non? Dicía que era para min o luxo estar aquí en estas xornadas de lingua e literatura, convite que agradezo, por suposto, ao equipo da CIGA Ensino, e é para min sempre unha grande alegría estar, grazas Ana, moitas grazas por esa xenerosa presentación, moi xenerosa, é para min, digo, sempre unha alegría estar entre profesoras e profesores, e tamén o fago con moitísimo respecto, porque se hai dúas profesións que eu considero vocacións, ou deberían selo, que digo sempre que son sagradas, as únicas que considero realmente sagradas, e son a medicina, porque nos salva a vida e axudanos a ter unha mellor saúde, e o ensino, porque ademais de salvarnos a vida tamén, axúdanos a ser libres, xa que logo a darlle sentido á vida. E tamén porque para min
foron moi importantes os profesores e profesoras, sobre todo de lingua e literatura, como vos vou contar. Quería dicir antes que para min é moi difícil, supoño que para todas as autoras e autores, falar da súa propia poesía, porque sempre o van facer moito mellor as persoas que manteñen con ela unha distancia, non? Que teñen outra perspectiva. É moi difícil falar da poesía, entón eu o que vou facer hoxe aquí é a través dunha escolla de poemas que veñen de 4 ou 5 libros, non máis, pois ir falándovos de onde ven esa poesía, non? De onde escribo. Non vou falar de Quero te canto, que é un libro que adoro, que escribín, como dicía Ana, con Baldo Ramos, con ese maravilloso poeta que é Baldo Ramos, porque nese libro o que tentamos foi abolir a autoría. É unha abolición da autoría porque todos os poemas están mesturados no libro, tanto os del como os meus, pero sin marca autoral. E por eso dicía eu o de que a poesía é o territorio común, porque é un libro que escribimos retirándonos ao mosteiro de Oseira para separarnos ou afastarnos do ruído e buscar o silencio, porque o silencio está moi presente tanto na súa obra como na miña. E entón buscamos ese silencio físico, non? Case físico, para escribir este libro, sen nos ver só nas actividades comunitarias, non? Comunais, pero non falamos nunca, durante eses días que estivemos ali, nunca falamos do que estábamos a facer, do que estábamos a escribir, e cando reunimos os poemas, decatámonos de que escribíramos moi en resonancia, e iso foi moi interesante. Ben, xa digo que non vou ler poemas deste libro, de Quero te canto, nin doutros que teño escrito pois a mellor con fotógrafas, con artistas, porque a min gústame o diálogo da poesía, o diálogo interdisciplinar, non? Entre a poesía, por exemplo, e a fotografía, fixen con Mada Carballeiro, si pode agora, estou medio bloqueada, cada día esquezo máis os nomes, con Maribel Longueira ou con moita outra xente, tamén para danza, en fin, que me gusta moito esa interdisciplinariedade. Ben, entón, vou empezar, de todos modos, se mo permitides, cunha anécdota persoal que ten que ver precisamente coa escola e que para min foi decisiva. A escola para min foi decisiva en todos os aspectos, pero en canto á poesía, fundamental. Cando eu tiña 4 anos, miña nai tiña moito traballo, e xa sabedes o que é vivir na aldea, vivir no campo, ser labregos, bueno, é un traballo infatigable, incesante. Entón, claro, ela tiña máis fillos, bueno, despois de min veñen outros irmáns, entón a mestra, un pouco compadecida, e porque tamén era amiga da casa, pois dixolle que me mandara á escola, non? Que ali, polo menos, estaría recollida. Entón, fun, e nos primeiros días, creo que debeu de ser o segundo ou terceiro día, era unha escola unitaria, donde estaban as nenas de todas as idades. Entón a mestra leu un poema ás maiores que era a transformación, a metamorfose dunha iruga en bolboreta. Para min foi unha conmoción tan grande, tive unha experiencia estética absolutamente, porque me afectou enteiramente, non? A experiencia estética é unha emerxencia, algo que emerxe dunha obra de arte, dun poema, dun cadro, e que nos conmove, que nos afecta enteiramente, o noso ser enteiro.
eu o que sentín, polo que me sentín afectada, non foi somente pola historia, non? Pola historia da transformación, que é tamén tan brutal, tan interesante, senón e sobre todo polo modo en que as palabras se unían entre sí como imantadas, non? Nunha danza maravillosa, nunha danza máxica que me apreixaba e que me introducía, que me mergullaba nesa maxia que era unha iluminación realmente, que era a luz, non? Era a luz. Era a sonoridade, non? E era esa disposición das palabras, como digo, era o ritmo. O ritmo é fundamental na poesía porque o ritmo é o que nos encanta. E a mestra díxome que iso decatouse rapidamente, que eu estaba noqueada, e díxome que iso era poesía. Eu nunca escoitara, por suposto, un poema. Que iso era poesía e que iso o facían os poetas. Eu cheguei á miña casa e dixenlle a miña nai que quería ser poeta. A miña nai miroume así tamén moi compadecida, creo, porque me dixo inmediatamente que, claro, pero que os poetas morrían pobres. A min nada diso me importou, porque eu, naquel poema, na dicción daquel poema, eu souben que a vida, que había outra vida, que a vida podía ter outra intensidade. E aquelo modulou por completo o meu cerebro, foi como unha sinapse, non? Absoluta, que me abriu a mente para mirar de outro modo o mundo. Porque o poema, como toda obra de arte, expresa relacións, iso dicía o Deleuze, non? E para expresar iso, a linguaxe tense que crear outra linguaxe diferente da ordinaria, da que só serve para, como utilitaria, non? Só para comunicar somente, non? Tamén é comunicación, a poesía, dende logo, pero é a comunicación doutro sentido, non? Doutro sentido da vida, creo. Bueno, doutro sentido, Bachelard dicía que a linguaxe é o reino do sentido. Eu creo que a poesía é o reino doutro sentido, ou dos múltiples sentidos que ten a realidade, non? Porque, efectivamente, a poesía, ademais dun espazo libertario, porque rompe con esa orde establecida, non? Porque a linguaxe é o que nos ordena, o que nos configura, se rompe con ese un espazo libertario, pero é tamén, sobre todo, un espazo plurisignificativo, non? Eso xa o sabemos, é o espazo do poliédrico, non? Danos todas as facetas, todas as facianas, todas as arestas do real. Por iso é revolucionaria, non? Por iso ao poder non lle interesa absolutamente nada. Pero volvendo á anécdota, dicir que, claro, que esa experiencia tan profunda, tan forte, con ela aprendín, por iso digo que importante é para os nenos, porque ás veces pensamos que as crianzas, non? Ou que a rapazada que non entende, non? E que non lle interesa, pero é precisamente nesas idades onde os nenos e as nenas están abertos, non? Onde se abren como unha flor, non? E están abertos a recibir todo, non? A recibilo cunha naturalidade, cunha espontaneidade absolutamente maravillosas. Esa experiencia permitiume ver o mundo, como dicía de outra maneira, relacionado. É dicir, xa non era o mundo fragmentado, sino que o mundo podíase relacionar e aquilo que estaba máis lonxe podíase relacionar co que estaba máis preto, non? Era un mundo dinámico xa. E era, entón, eso para mí foi moi importante. Aprendín a ler e a escribir rapidamente e empecé a escribir
escribir sen ter outra, sin que ninguén me adestrara niso, non? Senón que escribía e regalaba os poemas. E foi moi bonito esta experiencia, porque de repente as nenas pedíanme para, como ensayo, as nais, a unha amiga, polo aniversario da irmá ou tal, pedíanme poemas, porque entendíamos que o mundo podíase embelecer, non? E que había outro modo de nos relacionar. A poesía é fundamentalmente atención, non? Unha atención especial, afectiva, non? Di Dámaso Alonso que a poesía é fundamentalmente referencial, é dicir, conceptual, a palabra en sí, é imaginación e é relación afectiva, non? Eu creo que esa relación afectiva co mundo tamén é moi, co mundo, coas persoas, coas cousas, tamén é moi interesante, non? Para aprendermos, para esa inteligencia emocional que eu creo que é a nosa asignatura pendiente. Ben, pois as nenas pedíanme poemas e iso significa que temos a posibilidade de transformar o mundo, porque outra das cousas que sen querer aprendelas, pero me aprendeu ese poema, é a transformación dunha iruga en Bolboreta, de modo que a partir de entón todo se podía transformar, todo. E ves, ademais, que a vida é unha incesante e permanente metamorfose. Eso é a vida. Ben, falaba antes do ritmo, pero o ritmo tamén xa estaba en min, porque miña avoa e madriña era unha mestra contando. Era analfabeta, sen embargo, contaba dunha maneira maravillosa que encantaba. Sabía regueifar e o ritmo, a súa prosodia, como contaba todo, non? Con ese encantamento, que é, como dicía antes, que é sobre todo resonancia. Ben, eu escribo durante toda a miña vida, sobre todo leo poesía. Daquela non había moitos libros precisamente de poesía, pero o encanto xa de adolescente suscríbome a revistas, por exemplo, a revistas españolas, lembro Nova Estafeta ou Quimera, e logo van chegando libros, non? Fágome lectora obsesiva de Lorca, por exemplo, de Vicente Aleixandre, fun unha fanática de Vicente Aleixandre, e logo xa, cando me vou a Santiago, cando empezo a estudiar, xa me fago pois con toda a poesía que podo ler. Eu defínome fundamentalmente como lectora de poesía, sigo a facelo, non? Todos os días leo poesía, pero durante todo ese tempo non me obsesionei con publicar, non? Para min era o de menos, porque chegábame entón con iso, con ler e sobre todo con estar. É dicir, para min a poesía era un estar, unha maneira de estar no mundo, non? De ver, de relacionar. E entrei, ademais, a traballar na televisión, e a televisión é un mundo moi, moi absorbente, que tiven que aprender, no que me tiven que formar moi exhaustivamente, porque apaixoábame. A min o mundo do xornalismo e o mundo da comunicación é unha paixón. Entón, deixei a un lado, seguía escribindo. De feito, tiña un libro xa feito que alguén de preto mandou ao Premio Esquío, onde quedei finalista, bueno, co Premio Accessit, non co premio, senón co Accessit, e que significaba tamén a súa publicación. Así que en 1993 sai Fuxidíos. Fuxidíos é un libro primeiro que reflexiona sobre o tempo, non? De feito, Fuxidíos quere dicir eso, sobre tránsito do tempo, pero tamén é unha descoberta da poesía como
o lugar onde recompoñerme, o lugar onde ordenar o caos, o lugar onde encontrarme, non? Vou vos ler un poema de Fuxidíos, no que di: así me entrego á vida, aínda cando a derrota treme no pulso e non son esta, senón pura desorde corporal. Non? Ben, logo de Fuxidíos, ou xusto mesmo nese ano de Fuxidíos, en 1993, enfermo de leucemia, e precisa, para curarme, preciso dun trasplante de medula ósea, que significa, pois, sobrevivir por unha banda, por outra, unha moi longa convalecencia. É dicir, de bastante tempo, non? De anos de convalecencia moi dura, e, sobre todo, moi limitativa. Ese tempo é un tempo de devastación física que non mental, non? Non mental porque asúmome enteira, non distanciada da miña enfermidade, nin distanciada da vida, non? Senón que é algo, é un acontecemento que non elixes, pero que te atinxe, non? E resulta ser a experiencia máis forte, máis profunda e máis iluminativa, non? Da miña vida, porque é unha situación extrema, non? E todas as situacións, todas as vivencias extremas nos sitúan nunha dimensión que non nos la dá a vida normal, non? Por máis que nos extrememos. Non, esa vivencia é profunda e vai estar en toda a miña poesía, coido eu, non? Aínda que eu non o busque, pero sí está. En todo caso, os poemas que vou escribindo ao longo desa convalecencia acaban nun libro que me pide Xerais, Fran Alonso concretamente, que se titula Paisaxes do Baleiro. Ben, o Baleiro é necesario para o complexo exercicio da creación, non? É dicir, o baleirarse é fundamental para deixar entrar o que non está, o que non hai. Eu escribo non para poñer o que sei, senón o que non sei, para achegarme a iso que non sei. Entón, Paisaxes do Baleiro é eso que atopo nese baleirarme, nesa meditación, porque esa enfermidade lévame a fundamentalmente, lévame a repensarme como ser, non? Hai unha certa reflexión ontolóxica, ao mellor, nese libro, pero hai, sobre todo, coido eu, unha loita, non? Unha loita comigo mesma, dicir que hai unha loita comigo mesma para superar a limitación, para superar a enfermidade, é dicir, unha loita na propia vida, coa propia vida. Eu, hai un poema que vos vou ler, tal vez un pouco vehemente, ou sei que pode dicirse que patético, mellor, pero, claro, é o momento en que eu estou convocando a vida, non? A esa forza que eu entendo a vida, xa digo, non separada dela, non? Senón como un magma ou un mar no que son esa onda que ascende e descende nun intre. Síntome moi unida aí, non me sinto separada da natureza para nada. E iso eu creo que tamén que me caracteriza, non? Entón, vou vos ler uns poemas que, de alguma maneira, pois, expresan estas reflexións e esta convocatoria, non? Á vida. Dende o mar fun ao río, do río a unha fonte clara. Logo atopei unha porta pechada. Soubose preferido no baleiro certeza dun unímodo desexo, branco da frecha, frecha dun branco inmóvil. É por iso que se fixo arqueiro.
porque te estou chamando desde moito antes de que esta voz saíra desanoándose. Desde o principio, desde o olvido estou te chamando. As escuras e a esta hora quizáis do meu corpo enluándose a este combate e a esta derrota, a este resistir sin tregua, estou te chamando. Estou te chamando para sempre e aínda despois te estou chamando. Di o filósofo Emilio Lledó que a infancia é esa presenza afastada ou lonxínqua e que nos está reclamando dende unha sede inesgotable. Eu tamén o penso así, non? Para min a infancia é ese lugar fundacional, inaugural, onde nace a palabra. E isto é a poesía. A poesía ten que ser, de alguna maneira, esa infancia, non como esa infancia como originalidade, non? Como nacemento da palabra. En 2002 nace o meu sobrinho Antón, vai vir para a casa dende o hospital e vai vir, e eu penso que vai ver por primeira vez, como fixen eu, como fixemos todos na casa familiar, que vai ver por primeira vez a paisaxe que nos rodea. É unha paisaxe moi especial porque dende a nosa casa vese como o río Eume se entrega ao mar, non? E é unha paisaxe moi, moi especial. Non? Entón, eu penso iso. E nesa emoción empezo a escribir a luz e as súas cicatrices. É dicir, a chegada de Antón permíteme lembrar, traer ao poema a miña propia infancia. E foi esta unha viaxe, eu quero moito este libro, porque foi esa unha viaxe maravillosa que ademais me axudou moito a superar o que estaba aínda a vivir, non? O que estaba aínda a vivir respecto da miña enfermidade. Entón, bueno, este libro de A luz e as súas cicatrices está xa que logo tramada para eses elementos esenciais da vida biolóxica, non? Como son a auga, a luz, o aire, o lume, e tamén de asombros, non? Eu busco na poesía encontrar ese asombro, ese, digamos, volver a vivilo, non? Ese asombro, esa inocencia, esa pinga de inocencia, é realmente o que dá sentido á miña vida e á miña poesía. E en todo caso, bueno, a luz e as súas cicatrices ten a simbólica, entre outras posibles, de que a luz do sol non está é vida, danos a vida, pero tamén nós somos unha luz que brilla, non? Que irradia e que nos fai diferentes, non? Unha luz que leva as cicatrices da experiencia da nosa vida, non? Vou ler uns poemas deste libro. Un día chegas a esta extensión da mirada. Non sabes de onde ves, porque non ves dun lugar. Traíate o tempo como o vento trae o oportuno azar. Estás aquí xa para sempre, anel de olvido de memoria, pero imposible non ser luz e a súa cicatriz. Houbo unha primeira primavera do mundo. Está no meu sangue. Chegar así, no bico da luz, dende tan lonxe, a unha horta exactamente como esta, e abrollar na flor do limón. Vaime en río fluindo esta vida na vida toda. Efémeras raíces ou veas enramadas figuran rostros que se evaden noutros rastros. Zunido de follas ou diáspora de estrelas. A miña lingua se aventón a lume lento nos beizos entreabertos da terra.
E ti en secreto pídesme que continúe máis e máis ata onde a onda perde a noción do límite. Auga regresada. Infancia. Eu gárdote sen a túnica e sen o cetro, pero reinando. E espreítote por unha porta entreaberta de ardora e romeiro. Nunca negarei a miña traizón, a do apazogante veleno nas tuas copas azuís. E temo por iso os teus ollos que tamén algunha vez quixeron perderme de vista. Sobre perfumados cabalos rompes ondas e ramas para erguer unha casa naquela estación sen número. Quixera levarte agora en brazos e aliviarche as feridas co doce sabor da terra, pero nunca te alcanzo ao cabo da miña man. Quizais te garde o anxo. Persiste o fragor da viaxe sobre as queimadas augas. O rigor da quilla sucando a cinza que se levanta e sabe a luz gastada. O corazón da dor, o seu latexo contundente de pombas en corpo sobre os ríos exiliados. Persiste a emoción no seu ardor purísimo, como un diamante contra as probas da destrucción. Ben, canda a luz e as súas cicatrices, escribo desconcerto. Mais desconcerto coido que acolle a sombra. Non? A sombra é un libro que repara tal vez máis na sombra, no caos e na exterioridade. Non? No que observo, na injustiza, tamén no descoñecido que nos atinxe, ás veces nos acosa. Non? Vou vos ler só 2 poemas. Nun círculo de néboa, o ciprés premia o seu verdor inmóvil. Que ollo non tería chorado ao saberse tan real no soño. Teño a certeza de que toco algo que me ve e eu sen ollos os que poder miralo. Dixo, voume, e tras as súas palabras, suspendido no aire, quedou un silencio que ía desfacéndose como unha flor. A morte delimita a vida, da forma a nosa vida. Quero dicir, non só cando perecemos, senón que é un factor formal da vida. Non? É como unha franxa, unha liña fosforescente que vai sinalando o camiño da vida. É dicir, vivimos ao bordo, non? Ainda que non pensemos niso, pero é algo que está delimitando, que lle dá sentido á vida, non? Mesmo o poema está ou se expresa, se manifesta nese bordo, non? É dicir, o verso remata nun precipicio, nun abismo, non? Nun cesamento. Aínda que tamén nunha expectativa que o enganxa co seguinte verso, non? A nai, como a terra, como o mar, é símbolo tamén da vida e da morte, non? Vimos da nai e regresamos ao seo da terra, non? Eso, bueno, así non lo di a psicanálise tamén, non? A Frecha Azul do Teixo nace e publicase en 2010, pero nace como a elaboración do do pola morte da nai. Cando abordo este do, fago, como dicía Octavio Paz, dándolle a linguaxe, poñendo a linguaxe nun xexún de auga e pan. Quero que sexan só as palabras necesarias. Ningunha outra pode sobrar. De feito, alguén lle chamou a atención e dixo que non lle parecía un poema un verso só. Hai un verso do que sae o título que di
a noite atravesada pola frecha azul do teixo. Este verso, primeiro foi, este poema, primeiro tivo 21 versos, pero eu decateime de que nese verso estaba o poema inteiro, e que non podía nin embelecelo, nin engadirlle unha soa palabra máis. E digamos que ese exercicio de limpeza coido que sobre todo a partir de aquí está en toda a miña obra, non? Vou vos ler algúns dos poemas deste libro que de alguma maneira serven para atesourar esa presenza-ausencia. Quizáis só exista realmente este instante. O demais é tempo. Flor de neve que cae como descenden as horas máis fermosas da tristeza, doces e lentas sobre a pel. Faise de noite, esquece, vólvese de silencio, mentres dentro o sangue fractal na extrema queimadura, só un intre, ata que a flor se ergue e fica a sombra invisible, o frío. A elaboración do do serve tamén para que o amor impere, invada o oco inaccesible da perda, non? Fose o amor este nenúfar de néboa que enlaga a cidade e impide ver os barcos novos na arribada da noite. Fose o amor o labirinto a trenzar no aire espasmos de torpes gaivotas que confunden a besta e a seda. Fose o amor esta perfilada anatomía da ausencia que oprime a lenta raíz da carne na memoria. Fose o amor o entrecortado surtidor de palabras ou pétalas que abandonan o néctar aos insectos. A ausencia do ser querido atopa, como dicía, abeiro, refuxio, presenza no poema, sobre todo na linguaxe. Ti, un movimento da lingua, a vibración deste mundo sentí conmovido. A túa presenza, agora sagrada, como a folla que cae. E sabe o corazón do que lle sobrevive. Despois da frecha azul do teixo, ven a distancia do tambor que se publica en 2014. Ben, o tambor é un dos instrumentos máis primitivos, de orixe africana, é unha membrana na que se bate, non? E unha caixa de resonancia. Eu coido que o poema é tamén iso. E é sobre todo o ritmo, non? O ritmo primordial para mí. E a distancia é a necesaria perspectiva, a necesaria contemplación do que vivimos. Non é poñer nun poema o que sentimos, senón a súa contemplación, por tanto, a súa elaboración, a súa transformación. A min gustame dicir neste momento, neste entre, falando da distancia do tambor, que para min a definición de poesía máis axeitada, se cadra, ou a que a min máis me gusta, é a que facía Luisa Villalta, non? Que dicía fronte á rutina, o rito da palabra tensa a pel do mundo, un tambor que desperta, non? Escribín este libro cando fixen a película A cicatriz branca de Margarita Ledo. Tívenme que meter no papel dunha muller, dunha galega, que emigra a Bos Aires.
E foi tamén unha aprendizaxe moi profunda, non? Non só da dor humana, en xeral, da perda, senón da muller, non? Da muller. En todo caso, todo o poema é, como dicía, unha caixa de resonancia, non? Entón vai resoar ese sentimento ou esa reflexión, vai resoar con todo aquilo que está no noso mundo, no noso acervo e no mundo en xeral, non? Este poema está dedicado precisamente a Margarita Ledo. As palabras semellan estar sempre onde nunca son. As unllas perforando a distancia do tambor. Imán tatuándose a néboa entra sempre máis dentro. Hai un camiño ignorado e atravesa as tempas en apenas deixar rastro, agás un corte seco por onde empezar. E a pel sente o perfume das laranxeiras, debuxa unha flor branca. Mahmoud Darwish tiña o limoeiro en Palestina e os seus ollos non volveron ver a primavera. A auga desoriéntase polas follas. Mirar no peto un anaco velocísimo de animal doente que amou unha vez os gonzos do aire e rillar na luz adelgazando o músculo íntimo da lingua. Aquí había un sol nacente de piedade, no chamado das escadas, que se apoian na lentura. A memoria espera que se firan outros vales da mesma elevación. A pomba saindo dun machinal de neve, a abrirse azul por entre os libros borrados da mañán, esvaecéndose os pupitres da guerra e da melancolía. A música enrama un fío de caos. Medir, salvar a casa do tempo. Terma, amor desta gadaña, a sombra non me deites. Por entre o bosque de raiceiras, máis dentro da nudez do sangue, na espiñal urdime das palabras, a ceo aberto, extraendo o seu brillo orixinal, a laboriosa man do desamparo. Ser en ti, puro instante que expira e abre a un tempo, a flor do mundo. Pasas, quedándote, esa nube. Na cicatriz dunha pinga de auga, sobrevivir. Coido que vou moi mal de tempo, por iso non vou enredar demasiado. Ben, coido que soñar é a única distancia real coa morte. Cando falo de soñar, falo de imaginar e mesmo de desexar. Dicía Deleuze que desexar é un asunto difícil, porque desexar é desexar o propio desexo, construir. Desexar e construir unha disposición determinada do mundo que queremos, non? A poesía, xa que logo, serve tamén para transformar o mundo no que vivimos, porque o soña, porque o imagina e porque achéganos un coñecemento diferente, non? O coñecemento tamén de algo, como dicía antes, que non está o impensado e impensable, que dicía Hélène Cixous, non? Diso outro que é tamén o intratable, o que dicían algúns autores, o real, que dicía Lacan, ou o aberto, que dicía Heidegger, por exemplo. Vou ler, xa que logo, uns poemas de Sonia Berti.
Hai un lugar con auga e canaveiras na miña imaginación. É un lugar de difícil acceso e non sei realmente o que ali acontece. O meu corazón detense a unha distancia prudencial e vólvese xa remando, sen afundar. A poesía serve tamén para achegarse a eso tan difícil de entender que é o horror humano, a violencia gratuita, a loucura absoluta. Adoitábase esparexer millo e alpiste sobre as tumbas para alimentar aos mortos que voltaban con disfrace de paxaros. Cheslov Miloš. Baixo por onde adoito te ergues escaleira de sangue e soberbia. Eu tal vez un desamparo armándose, delicada pel para as horas máis infames. Mergullo dedos entre restos calcinados, extraio certos vómitos da desmemoria, no afán seguramente de acalmar o remorso. Ferida incurable da nosa propia coitelada, sabor de fume amargo dicir das augas polos ollos que descen até o simulacro. Porque quizáis o real é só a greta e a niña fora. Ali a vinganza do que existe. Luz da rosa, deixa entrar. Bueno, este é un poema que ten que ver co meu illamento no trasplante con miña nai que me cuidaba. Fermosamente. Eu era unha vasilla e os seus fíos desfacíanse como o alabastro baixo a auga. Sobre todo eran fíos de sede e os doutores experimentaban bellas alegorías sobre a capacidade infinda do deserto. Pasaron así semanas e atravesamos as fronteiras onde a dor extrema se fai ao cabo, territorio da dozura, e amencimos en máis defensa que a pele exhausta do camiño. Non te rendas, dicíasme. Agora esa flor e a bolboreta, bailemos. E este é un poema para Teresa Seara, unha persoa importante na miña vida, como foron outras persoas aquí na Coruña, non? Sobre todo tanto no nivel personal como literario. Penso en Luz Pozo, penso en Fernández Naval, penso en Luisa Villalta, en Pilar Pallarés. Para Teresa Seara, este poema que Margarita Ledo utilizou neste maravilloso documentario, neste maravilloso filme que é Nación, onde tiven a honra de dicilo, non? Se vivo e teño unha praza chea de sol, que ao cabo trai a noite. Se vivo e ti nalgún lugar tamén soñas, con breve lampo apagando a escuridade dos meus dedos. E para Bernardo Martínez e Fito Ares, que son os dous músicos extraordinarios que me acompañan no grupo Uriol. Porque unha das herdanzas que me deixou aquel momento luminoso do poema, do primeiro poema que escoitei na miña vida, é a miña querencia polo recitado. Escríbese con todas as células do corpo, pero eu tamén preciso recitar con todas as células do meu ser. E co grupo Uriol levamos xa 20 anos facendo recitais interdisciplinares, porque tamén nos acompaña coas súas imaxes o artista Alfonso Costa. Facemos recitais interdisciplinares dende hai 20 anos, digo, non só da miña poesía, senón de toda a poesía que amo, e facémolo non só no noso país, senón tamén fora noutros ámbitos, non? E sempre é unha experiencia maravillosa porque eles fan música improvisada, improvisan a música mentre recitamos, e é ese instante maravilloso, non? Ese instante que dicía o grande Avilés, é o cazador poeta nese instante que son ollo e ráfega, non?
ese instante que tamén dicía Clarice Lispector que facemos xuntos, non? Facémolo xuntos coa respiración, non? E iso que pretendemos nos recitais e para eles este pequeniño poema. Tocar con ramas o rastro dos paxaros, deixar que veñas. E xa por último, nese mesmo ano de 2006, publicase tamén de Seña Vértice, publicase Silencio percutido. Ben, o silencio para min é fundamental, non só porque escribo en absoluto silencio, bueno, o silencio absoluto non existe, a mesma ciencia xa non lo di, non? Está ese ruido de fondo, non? Ese grito primeiro que sigue proferíndose. O silencio, xa non lo decía filosofía dos Vedanta, non? Que é o Brahman, sempre está esa vibración do universal, non? Do que se trata, pois, é de escoitar a vibración interior, silenciarse máis ben para escoitar a vibración interior, que é a vibración do universo, a vibración do noso tempo, non? O que está acontecendo aí, xa que logo é máis ben o silencio da meditación, non? Para min é moi importante tamén no poema, de feito eu deixo moitos espazos en branco, que é tamén por onde coido que entra o lector ou lectora, non? É un espazo tamén para quen lê, non? E é o silencio percutido tamén, é o silencio do vivido a través do corazón, daquelo que nos impresiona, daquelo que nos fornece de experiencias fundamentais, non? Que dan sentido de alguma maneira a nosa vida. Silencio percutido entre vértebra e vértebra. A orixe asoma os labios de cando en vez. Docemente fluída como a mel, incendia a visión, borra os nomes. O silencio percutido é tamén unha volta ás orixes, non? Ao comezo da palabra. Poño aquí unha horta que contiña o acanto, a vida dura de sucesivas xerazóns, a morte sempre prematura dun fillo, o amor que aprendí a ler cada silencio, a canteira de pedra que ergueu a casa, unha guerra e a súa insomnia, a lealdade da xílgara, a inocencia desatada de todos os principios. Poño aquí o que non está. Volver alí, por leña, por amor, polo comezo escuro do dicir. Corazón, como a pedra no estanque, caes en min, sempre no centro. Elixo ser río de sangue entre estas escarpadas rexións da dor. Aquí onde ningún poder ousaría entrar. Aquí debo fluir sen sinais, confundíndome nas bocas desterradas, perdendo canto de fascinio atoparon os meus ollos. Aquí onde o indicible é un estrangulamento de paxaros, e o que se di a máis grande ofensa. Aquí ante este gromo de vida que asoma entre deuses loucos e cadáveres, un río de sangue, onde borrar o propio nome, onde ser só unha man que se ofrece a limpar os ollos da catástrofe. Deste fluir fican só espellos. A vida continúa a súa viaxe. Gracias. Coido que me pasei de tempo, non si? Pido desculpas por iso. Non vos escoito. Sí, Eva, estás reconectando a Ana, me parece que aí agora mesmo xa está. Sí.
Sí, Eva, foi un placer escoitarte. Si estamos aquí no tempo porque están esperando, vou a pedir disculpas a todas porque se nos fixo, creo que a todas, fíxosenos moi curto escoitarte, pasou enseguida e vou a despedirme xa non me vou a despedirme coas miñas palabras de ti, senón coas palabras que estamos recibindo de todas as espectadoras que están dicindo cousas tan bonitas como es unha luz blanca intensísima que envolve a alma, grazas por estar connosco hoxe, que poucas ocasións temos de gozarte, grazas Eva pola túa palabra que tanta emoción contaxia, grazas por compartir con nós a túa obra, a túa poesía, este xeito tan maravilloso que tes no mundo. Bueno, temos aquí un montón de louvanzas e non é para menos, creo que nos puxete para escoitarte é un placer. Gracias por permitirnos contaxiar a túa poesía e compartirte e sentindo moitísimo temos que dar paso ao Grazas a vos. debate. Moitísimas grazas, Eva. Por esta extensión, de verdade. Perdón. Grazas. Nada, moitísimas grazas, miles de aplausos, Eva, moitísimas grazas por compartir con nos. Non